Cando estaba eu sempre vía fichar, claro, usted xa facía, xa facía, non normal, É bo para os traballadores, para que se saiba que traballan esas horas? Home, claro que sí. Non, eu son autónomo. Todo o que sea legislar pareceme mal, que non se lleve a liberdade das persoas. Penso que hai que facer outras medidas, que se empece a pagar ben todo. E non dicir, tipo, destraballar hoxe, mañá non, o sábado tampouco, porque non quero eu. Pareceme moi ben, é unha maneira de que os traballadores estén protexidos e as empresas non lle queda máis remedio que pagar os traballos que fan os traballadores. Si, si, na empresa, dende que, e sobre todo dende que saleu agora, xa o temos regularizado e xa dende o día 12. E antes xa o facían, xa o controlaban de alguma maneira? Si, claro, claro, claro. Si, si. Por suposto, estou totalmente de acordo que haxa un control de fichaxes, entre outras cousas, por o control das horas extras, que ás veces non se pagan. Un certo descontrol, máis ben, pero eso tense que poñer coto porque tendese a abusar moito do tema das horas extras, como existo. Pois a mí me parece ben que se leve a cabo se realmente beneficia ao traballador e se realmente se fai tal e como é. Non vale firmar no papeliño que saes ás 3 e despois que saes ás 4. Pero bueno, creo que vou cumplir ca xornada de 8 horas, basicamente. Eu creo que en algún sitio, como sempre, feita a lei, feita a trampa, pero bueno, está ben que polo menos intente limitarse de alguna maneira. Bueno, de que teñen que facer as súas horas, a min pareceme ben, e se fan máis, pois que se lle paguen. A min pareceme ben. É de contrabando. Eu, por unha maneira, vexo ben. Polos traballadores, me refiero, para se traballan demais, pois que lle paguen.